Bueno, pois, A Corporación Municipal de Ribeira debate arestora a proposta do equipo de goberno para pedir a desafectación de varios viais e superficies urbanas dependentes de outras administracións. Dúas delas, se cadras que van máis avanzadas, son as das zonas do Malecón e as Carolinas, así como tamén a contorna do Porto de Aguiño. Unha bella demanda que parece que esta vez sí que vai por bo camiño, que é a gestión de todo aquilo que non ten, digamos, importancia portuaria. Estamos a referirnos de todo o Malecón, estamos a referirnos de Carolinas, donde ao final o Concello ven invertindo porque é prácticamente a súa sala de estar, non? E non ten sentido que algo que non ten uso portuario pois este a cargo da Xunta cando temos necesidades para os nosos mariñeiros. Por lo tanto, aí temos esa doble vertiente. Por unha parte, invertir o Concello donde si lle interesa telo pois de unha forma axeitada e, por outra parte, lle permite tamén a Portos ter suficientes recursos para atender as demandas dos nosos mariñeiros. É iso mesmo no Porto de Aguiño, onde xa temos a competencia tan só de mantenimiento daquela área verde, e o que pretendemos é telo absolutamente para un mellor servicio aos nosos veciños, non? Entre as infraestructuras viarias dependentes da Deputación da Coruña figuran a Rúa Romero Ortiz e varios tramos das estradas provinciais de Ribeira a Aguiño por Castiñeiras, de Aguiño a Ribeira pola Graña e de Ribeira a Aguiño por Carreira. Polo que se refire ás vías da Xunta, solicitarase tamén a desafectación na Avenida de Ferrol e na AC 550 en Corrubedo, dende o lugar de Teira o Faro.